Neste coloquio falamos fundamentalmente da gastronomía e da calidade do produto, as garantías que dan as marcas de calidade garantida, como pode ser Craega, os valores do produto ecolóxico e como este se relaciona pois non só co tecido productivo, co tecido gastronómico, sino tamén pois, con dinámicas que teñen que ver coa poboación no rural, con alternativas laborais, etc. Desde o meu punto de vista, temos avanzado moito na presencia do produto ecolóxico no ámbito gastronómico, na restauración, na hostelería de Galicia, pero temos aínda moito percurso por diante, non? E penso que, lonxe de ser unha traba, é unha oportunidade para facer as cousas ben, para irnos posicionando, para crear imaxe de marca e para facer de algo que é moi grande, que nos representa xa a día de hoxe, algo aínda máis importante con máis peso. Facemos unha actividade, falando da educación en ecolóxico, facemos unha actividade cos nenos todos os meses que eu me reúno con eles na hora do recreo e entre todos elaboramos o menú. Eles saben que sempre teñen que meter moita verdura, que é sobre todo o que máis compramos, porque xogamos con un presupuesto de 2,20 € por neno ao día, está bastante asustado. Eso o que quere dicir é que temos que elaborar moitísimo. Por exemplo, teño que facer unha empanada, que estábamos falando antes, non a podemos mercar, todo temos que elaborar para poder, non se trata de aforrar, sino de gastar menos nunhas cousas para podelas invertir en ecolóxico. De feito, eu penso que cada vez a xente exixe máis ese tipo de produtos, porque en realidad, antes falábamos antes de empezar que hai xente que di que non hai diferencia entre un produto comercial normal e un produto ecolóxico, pero sí que hai porque sabe, o sea, a mazá sabe a mazá e a tenreira sabe a tenreira. Entón, a xente que o proba neste tipo de restaurantes despois quere esa tenreira e quere esa mazá na súa casa, ou ben fresca ou ben elaborada. Entón, eu penso que cada vez hai máis demanda por iso digo que a labor desta xente é fundamental. E os frutos, eu penso que en 5 ou 10 anos eu penso que vai ser moito máis notable aínda. O todo convencional, o que extensivo, non? Eso foi un invento que estou ben, en certo modo, para quitar fame, non? Había que, pois, nun momento dado, pois, ter ovos para poder quitar fame e tal, porque non chegaba, non? Pero unha vez que cumples eso, non? Hai que darlle valor realmente a este método de producción que, aparte, máis saludable, máis sostenible, ten unha calidade excepcional. Por qué? Porque traballa produto de temporada. Entón, ao final, os custos sí que é verdad que non son tan grandes, porque traballando produto de temporada, sabes, non temos que ter o produto de fora. Entón, ese custe non é verdad que sea moito máis grande, a calidade é moito mellor. Nós temos a responsabilidade esa de ser escaparates e mostrar ao mundo tamén o que fan deses produtos. Para min é moi importante. Eu reivindico nas cartas, en todas as cartas dos restaurantes, se poña nombre e apelidos de todos os produtos que se traballan. E é importante eso para eles. Porque tú sales do restaurante, comiches un queixo que che gustou, e ao mellor é de Lugo ou de tal, e tens que sabelo. E é importante que tú vayas, que logueas e digas, anda, mira, podo pedilo por internet ou podo buscalo en tal tenda. E si, nós somos escaparates e temos que facer ver. Penso que foros como o destes días son fundamentais, porque temos que facer divulgación da calidade do produto, dos valores que implica, de todo o que supón, máis alá de cuestións organolépticas ou gustativas, non? Todo o que pode enriquecer unha contorna, o que pode enriquecer un tecido económico e social. Penso que oportunidades como esta son fundamentais para poñer en común puntos de vista diferentes e nos enriquecen a todos, en definitiva.